noches, benvidos a este concerto de música folk a cargo do Grupo Vagos da Terra dentro desta 41 edición da Mostra Folclórica Internacional. Hoxe vamos a facer unha selección de temas variados, tradicionais, pero tamén algún tema de irmanamento, como o seguinte. Este comenzábamos con Muñeira de Pollo e Manuel do Pazo, e agora continuamos para todos vos cunha música tradicional nórdica, tradicionais nórdicas. Moitas gracias.
Continuamos agora con un tema cantado por Pablo Corruz, se chama O Roubador. Animadevos a cantar con nos no retroso, veña, que é moi sencillo. Continuamos agora con unha xota que se chama Betiña. Moitas gracias.
Continuamos agora con unha conocido maneira que se chama Muñeira de Ponte Sampaio. Para todos vos, moitísimas gracias. Agora, na voz da nosa cantante Ruth García Campos, cantamos unha canción como de full que se chama Tristras para todos vos. Eu non sei que tes nos ollos, que se me miras te matas, matasme sempre a min, matasme cuando me falas, matasme sempre a min, matasme cuando me falas. Meus ollos chorran por verte, meu corazón por amarte, meus pés por chegar a ti, meus brazos por abrazarte, meus pés por chegar a ti, meus brazos por abrazarte. Deseaba verte 30 días cada mes, cada semana un día, cada día una vez. Deseaba verte 30 días cada mes, cada semana un día, cada día
Un aplauso. Cambiamos ahora totalmente de tercio un pasodoble que se chama Pasodoble de Mallou. Pasodoble de Mallou, interpretado por Bosa e por a súa filla Laura. Continuamos agora con ese hermanamento dos que vos falaba ao principio do concerto. Neste caso vamos a tocar un xoti romanés, un tema tradicional de Macedonia para todos vos. Totalmente cambio de tercio outra vez. Como vos prometido ao principio do concerto, vai ser unha noite de variedade rítmica, tamén con hermanamento con outros países como en outras culturas como a Mostra Folclórica Internacional. En este caso vamos a interpretar un xoti romanés, unha música tradicional macedonia. Para todos vos, muchísimas gracias.
Muchísimas gracias. Voltamos a Galicia, otra vez las voces de Ruth, de Pablo, como a la hora de Muxía. Espero que disfrutéis. Muchas gracias. Ay, mami, que voy allí. ¿A dónde? Continuamos agora coa Alborada de Melillo.
Muchísimas gracias. Voltamos agora con un paso doble que se chama Paso Doble da Fraga.
igual. A ver si llegamos. Continuamos agora con unha miñeira que se chama Farotiña, chaman á porta.
a miña voz non está moi clara. Este tempo, este verao, frío, calor, calor, frío. Esta propina, temos manos de sonido de iluminación, o espectáculo, por certo, pido un forte aplauso para eles, para Julio, e para todo o equipo de son, Bluson, que llevan tantos anos que nos viven no aplauso. Muchas gracias a eles. Continuamos agora con outro tema cantado, con moita enerxía, do que esperemos que tamén participedes vos. Se chama, título moi difícil, Lelele. Para todos vos, espero que disfrutéis. Díciame colle l'erba, díciame poñer felice, díciame deixa o mundo antes que o mundo me deixe.
estamos xa chegando ao final do concerto desta noite, pero continuamos agora mesmo con a polca, unha música moi animada que se chama Carrasqueira, vai levando diferentes timbres ao longo da canción e terminan cun pai e cunha filla tocando unha polca para todos vos aquí en Viveiro. Carrasqueira. Continuamos agora unha selección de rumbas, cambiando de novo ritmo. Espero que disfrutedes delas e que o que se anime cometa a bailar. Rumbas para todos vos.
Bueno, xa para finalizar, o último tema desta noite é unha selección de ritmos e músicas diferentes de distintos países tamén, que comenzan con drag, continúan con drill, logo unha selección de gigas irlandesas, para terminar con unha muñeira, que a muñeira de Gauss e Quiroga. Este último tema da noite, esta selección que fixemos como despedida para todos vosotros. Espero que disfrutades moito, tanto como nós o fixemos aquí no escenario. Moitísimas gracias. Quedades emplazados para mañá, na seguinte xornada da Mostra Folclórica Internacional, con ese espectáculo do Gran Ballet Argentino, que é digno de presenciar, será tamén aquí na Plaza Mayor ás 10 da noite. Terminamos, pois, con este concerto. Espero que disfrutardes, a pesar da miña voz hoxe, e que disfrutedes agora desta selección de drag, grill, gigas, e terminamos con a muñeira de Gauss e Quiroga. Moitísimas gracias.
Muchísimas gracias. Y si no nos vemos antes, hasta ahora. Muchísimas gracias. Vamos a repetir un tema que foi bastante animado, que gustou moito, e con este sí que despedimos a noite. Moitísimas gracias a todos e a todos que estades aquí presentes hoxe. Este tema, a voz de Raúl García Campos, a nosa solista e violinista, chámase de novo un título moi difícil, Lelele. Boas noites a todos, espero que disfrutades moito.